Agora deve-se beber, oh é. Dançai sobre este chão que se tala com o cheiro das coisas prometidas. Como fresco tambor da ansiedade. É a festa, mulher. Que sangue vibra, que flora o menstro. Cor que abotoais nas blusas que atirais na direção do sol. Espantosamente se desfaz a montanha. Hoje a ceifa é. Corenta anos de oficialidade da lingua galega. Após estas 4 décadas, o galego xa está presente nas institucións ao longo do país e en centros de ensino como este. Desde 1984, contamos cunha televisión e unha radio públicas que emiten conteúdos íntegramente no noso idioma. De calquer xeito, aínda é difícil escuitalo en zonas máis urbanas ou da voz de xente máis nova como eu. Na Galiza, 7 en cada 10 persoas viven en zonas urbanas. O galego enfréntase a perda de falantes. O risco de ficar apenas relegado a ámbitos institucionais ou académicos xa está na nosa porta. A sociedade galega apreza o seu idioma, mas non tanto a súa utilidade nun mundo global e hiperconectado en que parece que é obrigatorio ollar sempre para fora. A oficialidade coincide así cun momento histórico de perda de falantes. Bebamos pois o viño destas voces. Soltemos estes cabos como potros embriagados, como intensas éguas incendiarias. Cantai, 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 crianças, o esplendor de que naceis herdeiras. Erguei nas vossas mãos o ar por onde esvoasse esta alegría. Mas recuemos no tempo. Cal foi o xerme de todo isto? Por que o galego está fraco perante o mundo global en que vivemos? Durante os anos 70 reaparece con forza o debate da normativa ortográfica. Apreséntanse dúas posturas antagónicas. Por un lado, quen defende restaurar a posición lusista do galeguismo, ligando o galego a outras variedades como do Brasil ou de Portugal, e por outro lado, quen defende construir unha lingua diferente do portugués. Esta última postura é tomada como oficial en 1982, despois das primeiras eleccións autonómicas na Galiza. Na verdade, esta decisión pouco tivo que ver co galeguismo da época, que era bastante alleo ao non ter moita representación parlamentar. E que aconteceu coa outra postura, coa do reintegracionismo? En 1981 fúndase a GAL, Asociación Galega da Lingua, que propón ligar o galego a outras sociedades de fala portuguesa. Así, a nosa lingua contaría con máis de 250 millóns de falantes arredor de todo o mundo. Máis de 250 millóns. Señoras e señores, moi boas tardes. A Televisión de Galicia ten a ledicia de presentarlles a primeira programación da súa historia nesta víspera do 25 de xullo, Día de Galicia. Epa! Ese ritmo, Puchiño! O mundo é noso, rapaz! Comprometo ser fiel ao meu mandato como presidente da Xunta.
poema ambiguo, son unha filla do sol. Levo grabado no rostro o sorriso da natureza, no abrazo quente da noite, síntese a brisa do mar. Óuvese a voz dos tambores cantando no embalo das ondas. Non estou a soñar, se Mambico é un bo lugar. Esta é a Praza de Mazarelos, que foi antigamente un instituto e depois converteuse en Facultade de Filoloxía. E aquí realizáronse diversos encontros, diversas sesións tamén, para o que se chamou despois as bases para a escrita do galego, as bases para a unificación das normas lingüísticas do galego. Moitas destas reunións tamén se produciron aquí. De maneira que, sí, hai aquí bastantes elementos de relación coa lingua, non? Esta facultade vai indisolublemente ligada nese aspecto aos problemas, á problemática da lingua nos anos 70 e 80. O ambiente que había nos anos 80, nos sectores que estaban preocupados, claro, pola situación da lingua e, sobre todo, polo inminente entrada en todos os niveis do ensino. Naquel momento, claro, hoxe é moi difícil de ver, mas saíamos dunha situación de moita represión, onde falar galego era xa perigoso en sí mesmo, sen máis, pois abríase un camiño novo en que non só se podería utilizar a lingua en calquer ámbito, polo menos en teoría, senón tamén que sería introducida no ensino. Había moita efervescencia, moita preocupación, todo o mundo pois, tiña unha opinión formada e dentro do que sería o profesorado da lingua galega, a actitude mayoritaria con moita diferenza era o integracionismo. Se dá a posibilidade de reclamar o que levábamos reclamando sempre. Iso, naquel momento, pareceunos estupendo, claro, porque, sen dúbida, é que é apostar por unha lingua, é recoñecerlle as súas características, o seu valor, a súa identidade. Entón, bueno, pois, eso foi ese momento que foi importante para a xente que estuvemos defendendo o galego desde sempre. Despois, a partir do momento en que se fixo oficial o galego, a partir do Estatuto de Autonomía, pois ese debate fixose tal vez máis sacre porque empezou a haber normas concretas. Algúns éramos moi ambiciosos, éramos enormemente optimistas e pensábamos que o galego podería recuperar o campo perdido e converterse non só na lingua cooficial que o Estatuto recoñecía a Galiza, senón nunha lingua capaz de competir e de concorrer co castellano en todos os niveis. Os anos 70, os comezos dos 70 son moito importantes porque é cando se aproba unha lei que vai a oficializar o ensino do galego por primeira vez e ante ese contexto de oficialización por primeira vez do galego, pois os diferentes actores que están en favor do galego pois toman posicións. Entón había un lingüista que baptizou esta década como a década das 1001 normativas, Johannes Kabatek, e creo que é unha frase moi afortunada, porque a década dos 70 foi unha década onde os diferentes actores pois construíron diferentes normativas para o galego e diferentes visións que se poderían englobar en dúas visións, unha tendente a un galego autónomo do portugués e outra tendente a un portugués, a un galego pois próximo ao portugués. E aí pois institucións como, por exemplo, o Instituto Galego da Lingua, comandado por Constantino García, ou, por exemplo, a propio Grupo Galaxia, comandado por Ramón Piñeiro, tiveron un papel central nese proceso. Aparece a necesidade de unificar e sistematizar aquel galego que tiña unha tradición escrita que fundamentalmente viña da man da Editorial Galaxia, de Francisco Fernández del Riego e un pouco os que iban orientando dende a Editorial Galaxia as solucións lingüísticas dende a tradición da lingua da xeración nos, etc. Pero xa había uns estudos da lingua. No 71 crease o Instituto da Lingua Galega. O Instituto da Lingua Galega é o laboratorio máis importante do que poderíamos chamar o estudo de campo do galego. Hai como dúas visións da lingua que eu creo que se poden entender agora. Unha delas é a lingua como
prestixio, a lingua como tradición literaria, a lingua como algo que se expresa sobre todo a través do texto escrito e dos libros, e outra é a lingua, os estudos de campo. Que fala a xente, onde está a lingua, como fala a xente. Desde o inicio se mostrou unha certa discrepancia entre a liña do Instituto da Lingua Galega, máis apegada á oralidade, máis apegada ao dao da fala, porque, a final de todos, eles eran basicamente dialectólogos e cultivaban a recolla do galego oral a través de inquéritos, tesiñas, que máis tarde acabarían confluindo no Atlas lingüístico do galego, prácticamente uns 20 anos depois. E, por outra parte, é don Ricardo Carballo Calero, que tamén tiña orientado algunhas teses, digamos, de teses e tesiñas de falas, mas que ia máis ben, digamos, por unha perspectiva histórica da lingua literaria, co bon coñecedor do galego dos diversos escritores que formaron a literatura galega ao longo dos séculos. Entón, esas dúas liñas, digamos así, podemos chamar unha a populista, máis próxima do castellano, porque está a interferir constantemente na fala, e outra, a liña, digamos, cultista, máis próxima da tradición literaria que representaba a Carballo, pois, de alguna maneira, mostraron discrepancias en pontos concretos da orientación do idioma e tamén da escrita, non? Hai que ter en conta que o Instituto da Lingua Galega fundouse como un organismo da Universidade Franquista, pleno franquismo, por tanto era un organismo que non podía ter uns obxectivos moi diferentes dos que lle permitía o poder político, de maneira que naceu como un organismo de carácter máis ben de estudo dialectolóxico ou histórico, non de compromiso coa lingua. Ainda que iso despois foi mudando, sobre todo, pola xente nova que entrou no instituto, que comenzaron a ter unha actitude máis, diríamos, máis de compromiso coa lingua. Pero naceu así, naceu con esa finalidade. E realmente a concepción que tiña sobre a lingua pois era unha concepción moi dialectolóxica, de moi pouca perspectiva, moi cerrada. O Instituto de Lingua Galega é o gran laboratorio que recolle unha tradición, construye unha tradición do que poderíamos chamar os estudos científicos do galego como lingua románica. Logo está unha liña paralela, de feito, no Instituto da Lingua Galega, dende o principio está a figura de Ricardo Carballo Calero, tamén xunto con Constantino García e xunto con outros, non? Pero logo prodúcese unha escisión aí. Hai un momento clave, porque digamos que o galeguismo histórico sempre foi un galeguismo filoluxista, e hai un momento clave en este contexto dos anos 70, ante a oficialización do galego, que vai ser pois cando Rodríguez Lapa escreve a Ramón Piñeiro, interesado en participar no debate sobre o problema da codificación do galego. E aquí Rodríguez Lapa manifesta clara e abertamente que ante a futura oficialización do galego, pois o galego ten que ir cara unha aproximación ao portugués. E é cando as élites galeguistas, de Galaxia, non só, pero sobre todo de Galaxia, disenten. E é o propio Ramón Piñeiro o que convida a outros galeguistas, como Álvaro Cunqueiro ou como Otero Parrallo, a participar deste debate e a posicionarse en contra das teses de Rodríguez Lapa, de maneira que, por primeira vez, se pode dicir que a tradición do galeguismo histórico rompe con esa tradición luxista. Si nos consideramos como propietarios de unha lingua de ámbito regional, reducido, entón resultará dificilmente competitiva esa fala nosa frente ao castellano. Carballo Calero foi o primeiro docente universitario de lingüística e literatura galegas e defendía os postulados reintegracionistas. En 1979, Alexandrino Fernández Barreiro, responsável polo Departamento de Educación da Xunta Preautonómica, nomea o presidente da comisión cuxa tarefa era establecer unhas normas lingüísticas pro uso administrativo da lingua galega. O galego é un idioma que ten no seu propio territorio outro idioma que con el compite.
Carballo Calero foi eleito a esa comisión porque era a persoa, digamos, a autoridade lingüística máis importante na materia, non? Naquela altura, como catedrático de Lingua e Literatura Galegas na universidade, como persoa que fixera a maior parte dos códigos normativos, non? Desde as bases de unificación lingüística, as normativas da Real Academia Galega, entón digamos que era, digamos, a autoridade máis importante, e precisamente por iso foi eleito polo Conselleiro de Cultura da UCD, de entón, Alejandrino Fernández, para levar a cabo pois unhas normativas que serían as oficiais para o galego, non? Pero Carballo Calero xa na súa última etapa da súa vida tiña evolucionado cara, digamos, que o galego debía aproximarse cada vez máis ao portugués. De maneira que, a pesar de que as normas que saíron desa comisión presidida por Carballo Calero non eran unhas normas, digamos, que reintegracionistas, sí que eran unhas normas que deixaban a porta aberta e, digamos, que aceitaban pois solucións duplas, nalgúns casos, pois eso, coa vía ou coa idea de chegar unha vez a unha aproximación ao portugués. As normas deixaban todo aberto. Evidentemente, inclinábanse máis para o lado da liña académica ou da defendida por don Ricardo e polo, digamos, o incipiente reintegracionismo, porque non tiña novidades de tipo ortográfico, rupturista. Era totalmente tradicional e conservador no aspecto gráfico. Entón, nese aspecto, era posibilista, esperaba por tempos mellores, por así dicer, non? Cando se creou a comisión que presidiu Carballo Calero, xa había unha gran tensión. Realmente, a comisión pretendeu ser unha especie de punto de encontro, pretendeu promulgar unhas normas que non fosen definitivas, xa o dicía a mesma presentación das normas, dicía, estas normas non son as definitivas, son unhas normas provisorias que dependerán de como vai evoluindo despois a situación. Pero, en fin, foron moi mal, xa había bastante oposición e foron moi mal recibidas por parte do movimento, diríamos, xa antirreintegracionista, que xa era consciente de que tiña moito apoio no poder político. En fin, de maneira que esa foi a causa de que non chegasen a ter realmente maior importancia práctica. Os acordos daquela comisión que era encarregada de marcar o estándar non se implementaron simplemente por unha decisión política, estritamente por iso. Entenderon que tiñan a forza para poder facelo e que podían levar as aguas por un camiño máis próximo aos ideais, digamos, lingüísticos defendidos por eles. Esa comisión fixo esas normas nun ano como 1980, un ano que bueno, foi un ano moi complicado, non? O contexto da transición política no Estado español foi moi complicado, en Galicia o galeguismo apenas tiña representación política e, bueno, o grupo de Galaxia e de Piñeiro estaba moi interesado en ter unha participación, no que era o sistema de partidos políticos galegos. E digamos que estaba moi contrario, ou era moi contrario a esas normas que saíran desa comisión. Hai que pensar que en 1971 foi o golpe de Estado, e só despois, 5 meses máis tarde, é cando se aproban finalmente as famosas nomigas, non? Sendo o Consello de Cultura Filgueira Valverde, e despois con todos os homes de Galaxia xa colocados en primeira liña, en postos políticos. As xentes estaban afeitas a que o galego fose unha sorte de dialecto inferior. En abril de 1983, a Xunta publicou o Decreto de Normativización da Lingua Galega, máis coñecido como Decreto Filgueira, en referencia a Filgueira Valverde, Conselleiro de Cultura. Imponse deste xeito o postulado que aproxima a norma do galego a do español, e faise fracasar a proposta normativa da Comisión Lingüística presidida por Carballo Calero. Por lo tanto, toda esta posta en valor move a un optimismo. O decreto de Filgueiro que tentaba era dar rango de norma obrigada, era unha tentativa, porque eso non tiña moito fundamento legal, de uso no ensino a unha determinada norma, un determinado estándar para a lingua, un determinado padrón, que era o padrón españolizante, era a proposta máis españolizante dentro do padrón que resolvera implementar a Comisión Lingüística. Filgueira Valverde era un señor de dereitas que está claro que iba a defender unha postura do galego oficial que non se achegase ao portugués e que non fose
moi levantisca, e que fose o máis aceptada polo castellano tamén como é na actualidade. É dicir, isto nos conduce a separarnos da lingua galega. Con todos os galeguistas ou reintegracionistas cos que falei, sempre lle deron moita importancia a ese contexto do golpe de Estado e que non era posible, mesmo que sendo posibilistas esas normas, as de Carballo Calero, non era posible unhas normas dese cariz, e de aí que apostaran polo famoso decreto Filgueira-Valverde. E hubo posicións moi drásticas, moi radicais, pero era necesaria unha ortografía, era necesaria unha norma, e aí participaron o Instituto de Lingua Galega e a Real Academia Galega. Hubo un momento en que se puxeron de acordo e sacaron adiante unha norma que seguramente non é a norma perfecta, non era a norma ideal. Había xente que discutía moitas solucións desa norma ortográfica, pero que era a norma e, polo tanto, os que, como a min, estábamos no ensino e éramos conscientes de non só de que había que ensinar galego, sino que había que conseguir que esa lingua entrase con naturalidade dentro da realidade social do país, eu nunca discutín que había que respetar disciplinadamente a norma das institucións. Estábamos desexando que houvese unha normativa do galego. Iso vamos, que unha lingua necesita ter unha normativa é evidente. Que sin esa normativa a lingua esfarélase. Por lo tanto, sí que estábamos pendentes de que houvese unha normativa do galego. Agora ben, o problema era cal sería esa normativa, non? E moitas non estábamos de acordo ca normativa elexida. No ensino, a partir de un determinado momento, a xente pasou a ser perseguida por utilizar un determinado estándar que non coincidía co estándar que o decreto Filgueira sancionaba como adecuado para o ensino da lingua. E despois esa represión foi se estendendo a moitos outros ámbitos. Por exemplo, no ensino, os inspectores do ensino circulaban polas escolas e os institutos vendo a ver que normativa se ensinaba e sancionaban se non se ensinaba a correcta. Iso tiña despois, ademais, unha repercusión importante nas oposicións, que isto tamén é moi importante ver, a xente comezou a ter medo de non aprobar as oposicións, como é moi lóxico, ou ser sancionado, ou, por exemplo, cando se pasaba do que naquela altura eran agregadurías a cátedra, que se pasaba por méritos, pois non pasaban os reintegracionistas. Foi bastante criticada, pouco malamente recollida e aceptada porque había que aceptar unha normativa. As polémicas creadas, as acirradas polémicas, as tensóns habidas, as perseguizóns e todo demais, tamén tiveron a súa parte positiva. É que nunca tan vivo estivo o idioma, nunca tanto se traballou, nunca tanto se sentiu. Eu creo que iso foi un plus para o idioma importante e que é un saldo realmente a favor moi positivo para esta historia toda e para o propio reintegracionismo, para comezar tal. Durme, meu amor, durme, meu ben. Non estou a soñar, se mambico en bo lugar. Non estou a soñar, se mambico en bo lugar. Non estou a soñar, se mambico é un bo lugar. Inventa o futbolín, inventa a tralla brava, Alexandre de Fisterra, moito traballa. Año 37, guerra civil, Alexandre de Fisterra, inventa o futbolín, inventa o futbolín. Na década de 90, o maior influencer do país era un xabarín que saía na TVG. Millares de crianzas tiñan o seu cartón de asociadas ao Xabarín Club, e ao longo do país un monte de grupos emerxían baixo a etiqueta do rock bravú. Os diplomáticos de Monte Alto,
o Caimán do río Tea ou incluso as incribles Páncreas achegaban á mocidade o orgullo pola cultura popular galega a través do rock no idioma propio. No entanto, nestes anos dáse un retroceso importante na transmisión interxeracional baixo a idea do galego non ser útil. As cidades crecen, o rural vai enfraquecendo. Te rozas metido na tasca, vendo como avanza a graxa da fritanga. Sinte o noso toque, zoupa e resolve. Chega de Fisterra a paixón do deporte. Cando me decatei, era o centro deste único cortello catódico da televisión mundial. ¡Ai, santo! Se o galego é realmente unha lingua minoritaria regional dentro de España, ou se o galego non é nada máis que unha manifestación un tanto diferente dunha das tres grandes linguas de comunicación universal que saíron de Europa e se proxectaron no mundo, que isto é unha cuestión pendente que parece dar moito medo. Quero ser tambor, tambor está velho de gritar. O velho Deus dos homens, deixa-me ser tambor, corpo e alma só tambor. Só tambor gritando na noite quente dos trópicos. Termos un canal televisivo e unha emisora de radio foi un grandísimo logro. Eu diría que un dos máis importantes do século XX. Foi algo necesario, imprescindible non para o galego, pero foi ademais un acto como de fachenda do noso. Durante tantos anos negouse noso galego pois, na religión, na escola, nos medios de comunicación, nos xulgados, en todo o público, non estaba reducido ao ámbito do doméstico, que de repente normalízase que un medio de comunicación, ou dous neste caso, a Radio Galega e a Televisión de Galicia, nos falen en galego dende aquí, coas nosas cousas, coa nosa xente. Todo iso foi absolutamente ilusionante para os que o facían e alucinante, sorprendente e ilusionante para os que o vían. Por fin, a partir de 1985, chegouse a cumprir un soño. Ese soño consistía en que durante todas as horas do día podíamos escoitar boletíns informativos no noso idioma. E mesmo nalgúns programas, pois, foi posible que o país se vise nun espello. Foron anos moi bonitos e anos absolutamente necesarios. Eu lembro os compañeiros de deportes creando idioma para contar as cousas. Por exemplo, había nenos que eran castelán falantes e cando narraban os partidos decían frases que se escoitaban na galega como aquelo de a pelota pasou lambendo Pau Longueiro, non? Todo iso naceu da Televisión de Galicia. Vamos a ver a onde vai o balón, centra, pero o balón recolle al velo. Chega Baltazar e segundo gol do Celta, gol de Baltazar. Nós é un país moi tolo. Os galegos son moi racionais, como din, sí, moi diplomáticos, sí, tamén son tolos, Obviamente, tamén tivo sombras. E entre esas sombras está, por exemplo, pois a liña de conteúdos hiperenxebres. Outra das sombras foi a da escolla dos profesionais. O poder utilizou esas novas ferramentas como un feudo, como un couto privado, e converteu-no nunha axencia para colocar amizades. E unhas amizades que non tiñan un bon coñecemento do idioma,
E o peor de todo é que non tiñan boa disposición para aprendelo. Non contribúe en absoluto a unha eficaz mellora do galego, isto é, a galeguizar o galego, a desespañolizalo, a tender unha ponte constante de coñecemento das outras variantes do común sistema lingüístico, por tanto do portugués europeo ou de caisquera outras manifestacións da lingua galego-portuguesa no mundo. Tanto hai que recoñecer que houve realizacións, como o caso do Xabarín Clube, que marcou a xeracións. Eu non o vivín como crianza, vino si en persoas que aínda o lembran e con cariño, como unha marca. Eu creo que o Xabarín tivo ese gran éxito de ser un programa moderno e case que medio adulto non para os rapaces, e por iso arrasou con toda unha xeración. Probablemente o Xabarín represente de algún modo unhas posibilidades que despois se viron cortadas de algún modo. A TVG cantando de orella cancións enteiras. Listo, empecéi desde abaixo. Churras, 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 que jallo Esta xeración é a xeración central hoxe, e se recuarmos un pouco desde a entrada do galego na escola de modo regrado até esa xeración e até a actualidade, é onde está a maior perda de falantes, que por tanto, certamente non conseguiu, se ese era o seu obxectivo, modificar a situación sociolingüística. Eu entendo que é un fenómeno de libro, de manual, no crecimento dun proceso de fagotización lingüística. Estamos nun proceso de asimilación e ao mesmo tempo en que medra a conciencia social, medra tamén, sobre todo a través das camadas máis novas da sociedade, o proceso de alleamento, de castelanización. Na década de 90, o director xeral de Política Lingüística dos gobernos de Fraga cría o conceito bilingüismo armónico. Esta palabra de orden será que dirixirá as políticas lingüísticas dos gobernos da Xunta durante toda a década. Como a canção da força da vida, só tambor, noite e dia, dia e noite, só tambor. O bilingüismo armónico é unha frase afortunada, unha expresión afortunada. E por que digo afortunada? Porque tentaba trasladar unha sensación de xustiza, de equilibrio entre as linguas, cando os fenómenos, o bilingüismo como fenómeno social, non como fenómeno individual, é, por principio, inestável, é conflictivo, de maneira consciente ou non, os usuarios das linguas nunha sociedade manteñen unha tensión que non ten nada que ver con armónico, nin siquiera con un suposto equilibrio que tentan trasladar con este concepto. Bilingüismo armónico é un invento que non ten o menor asento histórico nen científico. Era un conceito que quería, sobre todo, dar a impresión de que había unha pax e que a situación do galego e do español na Galicia eran situacións pacíficas. Certamente non era así, só que eu penso que conseguiu diluir bastante as evidencias do conflito e dos problemas e ocultar en parte a falta de iniciativas ou a falta de vontade política de equilibrar a situación do galego. O tal bilingüismo como posesión individual non ten a menor capacidade ou virtualidade explicativa da situación social
do galego. Se o que se quer é indicar a bondade de un 50-50, de un 50% exacto, iso, na realidade social e pública galega, está moi lonxe de existir. Resulta evidente para calquera observador con unha pequena distancia a perda progresiva de falantes ou de usos, por exemplo, entre as camadas máis novas, ou a falta de introducción do idioma en determinados ámbitos. No ano 1999, Camilo Nogueira decide realizar as súas intervencións no Parlamento Europeo en galego reintegrado, como xa tiña feito o anterior eurodeputado Xosé Posada, de Coalición Galega. Este acontecimento dá lugar á publicación de artigos en volta da cuestión normativa no xornal La Voz de Galicia. A presenza do galego no Parlamento Europeo, primeiro a través de Xosé Posada, e posteriormente a partir de Camilo Nogueira, tivo unha influencia positivísima. Eses dous deputados fixeron un traballo extraordinario para o país, mas para a proxección internacional do idioma galego. Obrigado, señor presidente. Obrigada, señora comisaria. Así empezaba Camilo Nogueira as súas intervencións na Eurocámara. E cando fixo as primeiras, viñeron unha serie de eurodiputados e eurodiputadas portuguesas a felicitalo, a decir aquilo de que ven que fala aquí você a lingua de Rosalía, a nosa Rosalía, porque é a nosa e a súa, e a da lingua común, a da lingua internacional. No ano 1999, eu aproveitei dúas circunstancias que existían na altura para tentar promover un debate público, que era uns depoimentos que foran feitos polo na altura presidente do Consello de Cultura Galega, Carlos Casares, e as intervencións de Camilo Nogueira. E entón redixín un texto nos máximos reintegracionistas e falei con Arturo Lezcano, que era na altura o chefe de opinión do La Voz de Galicia. E así comezou aquel frutífero debate en que emerxeron opinións xa coñecidas e outras persoas e opinións que non estaban sobre a mesa. Ali houve sectores que se pronunciaron que viñan da empresa, por exemplo, ou mesmo da banca, claramente nunha orientación reintegracionista. O que permitiu descubrir foi algo que era evidente, que dentro dos que amamos o idioma galego, as coincidencias eran infinitamente superiores ás diverxencias. Señor Presidente da República de Portugal, como galega, sinto-me emocionada de falar na nosa língua no Parlamento Europeu. Queria agradecer à deputada Miranda ter falado num magnífico portugués de inspiración gallega. A amplitude de que nos dá irnos cara á lusofonía con todos os países que integran esa comunidade lingüística e ademais co relacionamento con outros estados, é unha oportunidade que non hai que ser moi listo para vela, é que está aí diante. Cada vez a xente máis razoável, sexa ou non defensora da aproximación lingüística do reencontro galego-portugués. Por unha cuestión moi simple, vivimos nun mundo interconectado e non aproveitar a canle que significa a intercomprensión lingüística sería ridículo, non? E ademais ver que temos unha oportunidade internacional moi grande, de relacionamento con todos eses países, o importante que é estar en común e sobre todo normalizar en Galiza a presenza do portugués non como unha lingua estranxeira, que aí está a clave, sino como nosa tamén, non? O portugués é para nós unha oportunidade, por exemplo, de expansión dos produtos culturais e non só
expresados no noso propio idioma. Creo que non mirar para Portugal, para o Brasil, para os países africanos de expresión portuguesa é unha falta de visión incluso comercial da nosa aportación cultural ao mundo. Coa chegada dos anos 2000 ábrese un novo milenio para a lingua. A internet chega cada vez máis casas, os conteúdos multiplícanse, as redes sociais están á fronte. Wikipedia, Facebook, YouTube, Twitter, os smartphones, a televisión vía internet, todo isto aparece a comezos dos anos 2000. As empresas voltanse para a internet, onde as linguas minoritarias e, sobre todo, as minorizadas, como a nosa, fican invisíveis. A era digital podería pôr nun maior risco o noso idioma, mas tamén podería ser unha maior oportunidade. As estrategias e decisións políticas impulsionarán a nosa lingua nesta nova etapa? A información cada vez navega a unha maior rapidez, sobre todo dende que circula por esa rede que converte o mundo nunha aldea global. Un novo espazo de comunicación vais abrindo paso paseniñamente na rede. Son os denominados blogs, tamén coñecidos como cadernos de bitácora. Con dereito a pegarnos, con dereito a machacarnos. Aldeanos, libertad. Someone, you send my soul to my hometown. Take my sorrow and I'll sing a gentle lullaby. Son galego da Argentina, galego da Alemania, galego de Cuba, de Suiza, de Holanda, de Canadá, galego na Galiza imaginaria. Son galego de Caracas, galego de Santiago, galego de Roma, de Lima, do Cairo, de Bogotá, galego na Galiza imaginaria. A chegada de internet, máis do que a internet, a chegada da web, que foi o que popularizou internet, porque na verdade internet xa existía moito antes, pois mudou os hábitos lingüísticos de moitos territorios do mundo. Quer dizer, primeiro deu a posibilidade de que linguas que non tiñan acceso a determinados conteúdos pois pudesen ter acceso a través da web. Tivo moitísima importancia en xeral a melloría das comunicacións entre as persoas e entre os povos, entre as sociedades das últimas décadas. Antes as persoas vivían prácticamente, podían facer prácticamente toda a súa vida nunha aldeia, relacionándose apenas con persoas galegofalantes, e iso hoxe non é así, e cada vez é menos así, e cada vez vai ser menos así. As novas tecnoloxías relacionadas co proceso de globalización, de feito, presentan para as linguas minoritarias presentan unha ameaza, presentan unha oportunidade. En todo o proceso de globalización hai unha tendencia que realmente é a tendencia hexemónica a reforzar o dominio e a extensión do inglés como lingua internacional, pero tamén as novas tecnoloxías e incluso o propio proceso de globalización está favorecendo a emerxencia
de unha diversidade lingüística que antes estaba ocultada polo predominio monolítico das linguas de Estado. Para aqueles que conciben o galego como lingua separada, ou seja, un estándar separado do portugués, pois abriu posibilidades, pois ter acceso a localización de produtos software, tamén o acceso a tecnoloxías da lingua, que usamos todo o día, pois a posibilidade de utilizar tecnoloxías como os correctores ortográficos, correctores gramaticais, traductores automáticos, dicionarios electrónicos. Quer dizer, Internet facilitou todo ese tipo de desenvolvimentos. Nos vimos como, por exemplo, crear un medio de comunicación en galego é moito máis barato desde que se pode facer en Internet. É moito máis barato crear un medio de comunicación digital que un medio de comunicación en papel. Por outro lado, os medios digitais están ampliando extraordinariamente o noso horizonte de comunicación. Summer wind, you send my soul to my hometown. Take my sorrow and I'll sing a gentle lullaby. Mas o problema é que poderíamos ter moito máis do que iso, que é bastante, mas poderíamos ter moito máis. O contacto co mundo lusófono, o contacto coa lusofonía podería relaxar iso, podería, digamos, facilitar que as persoas galegas, polo menos as galegofalantes, consumisen produtos culturais e tivesen unha vía de relacionamento co mundo a través de outra vía que non sexa directamente do castellano. O ser Portugal outro Estado, é moito máis fácil acceder a lingua do Estado na que vivemos do que a lingua do outro Estado. Internet racha esa fronteira. O portugués estaba ao alcance dun clic, non? E iso foi o que permitiu que moitas persoas considerasen absurdo a partir dese momento non desfrutar das posibilidades que lle ofrecía o portugués para completar o seu galego que non chegaba a todos os lados. A Internet, a pesar de non ser o discurso oficial, a pesar de non ser o que se ensina nas escolas, xerou reintegracionismo espontaneamente pola practicidade que a partir da irrupción da Internet e desas novas tecnoloxías abriu o galego. O mundo lusófono ábrenos como un horizonte novo onde nós podemos atopar moitísimos produtos, moitísimos contidos, moitísimas ferramentas que nos poden abrir o camiño, que nos poden abrir as perspectivas en que podemos verificar na práctica a utilidade do galego, é dicir, na medida en que o galego nos permite acceder a ese mundo. A min e a moitos reintegracionistas aínda nos custa pensar como pode viver en galego unha persoa que non segue esa orientación, porque ten que vivelo dunha maneira como moi parcial, non? Porque xa o portugués non é perfeito nese sentido, basta comparalo co inglés, no inglés sí que tes absolutamente todo, mas no portugués tes o suficiente como para poderes viver o galego dunha maneira completa. Mostrar a nosa visión da historia do idioma é sumamente interesante, sumamente enriquecedor para o público portugués ou para o público brasileiro. Nos podemos tocar unhas fibras de sensibilidade que poden axudar a despertar ese interese que para nós xa existe, que para eles hai que estimular aínda moito. Está claro que os medios de comunicación de masas teñen un papel que xogar, tiñan xa un papel que xogar desde os inicios, sobre todo desde se creou a Radio Televisión Galega, falamos dos anos 80 ou dos anos 90. Aí había unha beta para explotar que quizáis non se explorou suficientemente. Hai moitas oportunidades perdidas consideradas de moitísimos puntos de vista, económico, social, cultural, etc. Nunha situación de tal fragilidade do galego, non sería máis lóxico ter unha política de coproducións constantes co mundo lusófono, de penetración dos medios de comunicación lusófonos aquí, de tamén penetración e tamén mostrar como é o galego no mundo lusófono a través dos nosos medios de
de comunicación, para ter input suficiente e para que o noso galego fose reforzado. Pois non, en vez diso, fixos unha política de isolamento e convivio con unha lingua moi potente, moi forte, como é o castellano, que nos foi comendo terreno e agora estamos, a verdade, nunha situación moi delicada. As oportunidades que perdemos foi puidendo ter accedido a moito máis do que chegamos, pois quixemos non chegar aí. Unha oportunidade de ser unha lingua non só falada aquí na Galiza, senón unha lingua falada en 8 estados no mundo. Esa visón local e universal ao mesmo tempo é o que nos perdemos. No final da década de 2000, o debate sobre o galego irrompe con virulencia no ámbito político e social. O goberno bipartido do PSDG-BNG aproba un decreto en que se alarga a presenza do galego no ensino. Frente a iso, o Partido Popular rompe con algunhas das súas posicións previas e apóiase en sectores, até o momento marxinais, que mesmo cuestionan o status legal alcanzado pola lingua galega. A Galiza avanza para unhas eleicións autonómicas nas que o debate lingüístico vai ocupar unha parte importante da campaña electoral. E cantareiche unha nana. Ese decreto 124 de 2007 de regulación do galego no ensino supuxo un avanzo grande e, do meu punto de vista, trascendente. Para min foi a grande oportunidade perdida do galego. Se ese decreto do ano 2007 se mantivese en pleno vigor e funcionamento até hoxe, estaríamos nunha situación lingüística moito diferente. Eu creo que foi unha mudanza, desde logo, ademais vista con perspectiva moi importante, no sentido de que eu creo que quería iniciar unha política lingüística por fin, porque eu creo que o que podemos decir de Galicia é que careceu de política lingüística. E eu creo que ese decreto quería marcar unha liña divisoria no sentido de ir medrando na presenza pública do galego e facelo a través do, digamos, da formación da cidadanía máis nova, dos nenos e nenas, para poder despois ir dando pasos no resto dos planos sociais. Hai que lembrar que ese decreto 2007 é unha copia literal, punto por punto, do aquel Plano Xeral de Normalización da Lingua Galega do ano 2004, que foi aprobado por unanimidade no Parlamento galego, cunha maioría parlamentar do Partido Popular e con Fraga Iribarne como presidente da Xunta de Galiza. Eu creo que o compromiso de saía dunha consellería do PSOE e que o PSOE se sumara claramente a ese compromiso, que intentara incluso engadir o PP incorporando como un anexo do decreto o plan de plurilingüismo da etapa Fraga, pois, bueno, era unha forma de intentar seguir avanzando e facelo un pouco co certo espírito de consenso que houve no momento inicial da Lei de Normalización Lingüística do ano 83. Nese decreto 2007, nun principio, estaban de acordo as forzas políticas parlamentares da Galiza, non, naquel momento. Sabemos, non, que a noite anterior a presentar ese decreto no Parlamento para a súa aprobación, o Partido Popular botouse atrás, desdíxose, supomos que por unha chamada de Madrid que lles obrigou a mudar a posición. Ben, a partir de aí, digamos que se romperon pois todos aqueles consensos febles que viñeran funcionando anteriormente, entramos nunha situación, digamos, a peor situación posible para o galego, que levou a que nese ano de eleccións 2009 o Partido Popular utilizase a lingua galega como unha ferramenta electoral para tentar pois, gañar as eleccións, acudindo a mentiras e a manipulacións. Evidentemente, esa estrategia política deulle resultado, o PP gañou as eleccións, digamos,
coa promesa de derrogar ese decreto 2007 e de facer un novo decreto. A postura de moitísimos galegos, estou seguro que de moitísimos galegos do Partido Popular, é ter liberdade e non admitir imposicións, nin en galego nin en castelán. Libertad, para que la gente decida lo que le dé la gana, para que se exprese la gente en libertad. Eso non di moito, podes concretar máis un pouco? Sí, ya concreto bastante, si me entiendes, se entiende bien, ¿ves? Esta falta de liberdade, esta hipócrita e podre sociedade. Aldeanos, libertad, libertad. Votos a favor, 38. Votos en contra, 36. Obtida a maioría absoluta, proclamo elixido presidente da Xunta de Galicia a don Alberto Núñez Feijóo. A partir de aí, pois xa sabemos como foi a situación. Aquel 50% como mínimo de galego no ensino, que fixaba o decreto de 2007, pasou a un terzo, a un 33%, por tanto, unha política que non podemos cualificar de outro xeito que lingüicida. O decreto do uso da lingua no ensino do bipartito e a defensa que se fixo dela a posteriori tamén mostrou uns consensos sociais que foron inéditos. Incluiu nunha alianza, pois eu creo que un pouco inédita, a todos os sindicatos presentes en Galiza, a todas as organizacións de renovación pedagóxica, a Asociación de Directores, as asociacións de pais e nais, a asociación que representa a patronal da Escola Católica e concertada, é dicir que chegaba máis alá do que eran un pouco os límites habituais dos grupos que se movían o mellor na esfera máis próxima ao nacionalismo de defensa da lingua e marcou tamén, eu creo que un punto onde se viu que había un consenso da lingua que iba máis alá. Na Galiza se produciron unhas mobilizacións sociais moito importantes no ano 2009-2010, cando o PP gaña as eleccións, anuncia que vai derrogar o decreto, etc. Eu, personalmente, asistín a todas esas manifestacións e foron manifestacións dunha grande participación. Cada vez máis xente súmase a esta reivindicación unánime en defensa da nosa lingua. O galego une, Núñez Feijóo separa. Nesas primeiras mobilizacións foron récords auténticos de participación na historia do país. Así o recoñecen, por exemplo, na manifestación de xaneiro de 2010, dice que foi a maior do sistema educativo galego en toda a etapa autonómica. Ese momento foi moi ilusionante para todo o mundo, non? Saber que hai unha resposta e que hai unha sociedade mobilizada e comprometida co idioma, non? Para min foi unha tremenda alegría, non? E ver, pois, manifestacións interxeracionais, non? Pero fíxome moitísima ilusión ver as nenas e os nenos nas manis, coas súas pancartas. Tivemos a sensación de que a resposta foi máis importante que o propio ataque, non? Unha resposta, lembremos que o propio Partido Popular lle sorprendeu, porque a liña do Partido Popular era ser aínda moito máis agresivos contra a lingua galega, porque eles, a reflexión que realizaran era a lingua galega xa é minoritaria nas cidades, xa non é na espontaneidade, a maior parte da xente das cidades e de moitas das vilas galegas non a utiliza con normalidade, por tanto, podemos retroceder, podemos barrer sen ningún tipo de contestación. Co que non contaban é con que non só xente galego falante consciente, senón tamén xente español falante, ou xente que non ten unha lealdade lingüística no día a día completa, no entanto, sí se sentía tocada, sí se sentía vinculada non con esta agresividade contra a lingua galega. Cando hai un ataque moi frontal á nosa lingua, á nosa identidade, á nosa terra en xeral, a resposta é sempre moi contundente, non? Os que non facemos nada máis que defender o noso dereito básico a aprender a nosa lingua, o noso dereito básico a podermos vivir no noso propio idioma. Eu nasín no ano 1978, son dunha parroquia en Ribeira onde todos os nenos e todas as nenas falaban galego. Que fica da miña xeración? Cantos puideron manter a lingua galega?
que aconteceu, por tanto, durante estes anos 80, anos 90, neste século XXI, para que as persoas non poidan manter a lingua de seus pais, a lingua de seus avós e a súa propia lingua na súa vida. E a resposta está clara, é que non é posível vivir en galego no noso país. É posível a aspiración a tentalo, mas non é posível. Encontrámonos con que as institucións que deberían apoiar este movimento non só non o apoian, senón que, como tónica xeral, están en contra. A lingua ten futuro se abrimos as portas da lusofonía, xa o dicía Manuel María. O idioma é a chave coa que abrimos o mundo. Nese mundo da lusofonía, a nosa lingua creo que terá futuro. Cada vez parece que está máis claro que ese é o camiño, que esa porta é a que nos abre o mundo. Sempre andando por aí, xa non sei se voltarei. E galego da Galiza, que domina a ciência da batata doce. O ano de 2010 comeza con Alberto Núñez Feixóo situado á frente do novo goberno galego. Unha das primeiras decisións que toma ao chegar á Xunta é derrubar o decreto para a promoción do galego na educación, que fora aprobado no 2007 polo bipartito. No seu lugar, aproba o decreto do plurilingüismo, que limita a presenza da nosa lingua nas aulas a 1/3 da carga horaria total. Así, durante esta década, o número de alumnado que non fala galego aumenta. En Galicia hai dúas linguas vehiculares na ensinanza. E por iso vamos a derrogar o decreto que se fixo rompendo o consenso e en contra do informe do Consello Consultivo do propio goberno. Imos sacar o músculo da nosa fala, a lingua fora, para facerle unha mofa a Feijóo e aos lingüicidas. Como nun soño fun seguindo un reflexo, procurando do outro lado calmar o meu desacougo. Nun barco de papel baixo a lúa de cartón, ca mirada atenta tras o meu destino, agochado nalgúnha canción. En 2010 se implantouse o decreto do plurilingüismo nos centros de ensino por parte do goberno de Feixóo e polo menos no centro no que eu traballaba daquela, que era o da Arousa, viviuse como un ataque frontal á lingua, non? Nos teñamos a sorte ainda de contar con bastante alumnado galego falante, pero si se percibía perfectamente a queda da lingua nas capas máis novas de alumnado, e o feito de que, por exemplo, se instar as familias a opinar sobre si nas etapas de infantil, por exemplo, podían escoller a lingua do alumnado, creou unha polémica que previamente non había, porque estaba asumido na comunidade educativa, tanto entre profesorado como alumnado, como familias, estaba asumido que a lingua galega tiña unha situación, ou debería ter, unha situación prevalente pola cuestión de discriminatoria, e ese consenso que xa había foi destruído por ese decreto. Para min é o máis importante do decreto. Estamos aquí contra o decreto do galego,
polas súas consecuencias que vai a ter na aplicabilidade nos centros, na conflictividade, e tamén por non facer da lingua un elemento de confrontación. Este decreto vai a ser tal vez a norma máis negativa para o ensino e para o galego. No decreto de plurilingüismo hai elementos que ademais son, bueno, foron moi bestiais, por exemplo, o feito de prohibir determinadas materias que se foran dadas en lingua galega, é dicir, facer obrigatorio que esas materias foran en lingua castelá. Até ese momento, evidentemente, só as linguas, cada unha das linguas tiña que ser na lingua en cuestión, castelán en castelán, galego en galego, e o resto decidió un pouco a comunidade educativa, cada centro como repartía, non? Como facía o reparto de idiomas en caso de ter que facelo. Provocou incluso tamén o decreto levou ás polémicas aos claustros, non? Obrigando o profesorado a tomar partido en unha cuestión que ao mellor até ese momento non era tan necesario tomalo, non? E obrigando a mudar de lingua a profesorado galego falante, que é o máis necesario, outra vez estamos no mesmo nos centros, porque se hai un déficit, ao mellor nos centros é de profesorado galego falante, non de profesorado castelán falante. Creo que isto mudou un pouco as cousas respecto do galego, porque as linguas son moi sensibles aos conflictos, moi sensibles. Cuanto máis, digamos, converxencia política ou acordo, onde que sexa de mínimos, haxa sobre elas, moito mellor. Temos o exemplo do euskera no País Vasco, que comezou a súa andadura autonómica nun nivel inferior, desde logo, no uso popular, ao galego. Nas cidades non se falaba euskera, incluso nas vilas, etc. E o goberno vasco foi capaz de trazar unha política bastante inclusiva e, sobre todo, de pacto entre o nacionalismo e o non nacionalismo. A Xunta de Galiza demostra un total desleixo e desprezo pola lingua. A realidade é que é imposible vivirmos en galego con normalidade. Unha cousa é discriminar positivamente unha lingua e outra cousa é impoñela. O que se fixo en estes últimos 4 anos foi un retroceso. Foi un ataque moi directo, sobre todo porque o problema da lingua galega está nas capas máis novas da sociedade, non? Son as pequenas e os pequenos que están a nacer agora as que non usan a lingua porque non teñen onde aprendela nin de quen facelo. Bueno, a pesar de todo, o galego está. E está nunha situación bastante bollante dentro do que podía ser moito peor. E isto o que nos debe, digamos que, marcar un nivel ou un punto de arranque de novas políticas cara ao futuro. No entanto, a sociedade galega non fica de brazos cruzados. Nestes anos surxen importantes iniciativas na sociedade civil do país. Dous claros exemplos destas propostas son a criazón das escolas de ensino en galego semente e a aprobazón no Parlamento galego por unanimidade da iniciativa legislativa popular Valentín Paz Andrade pro aproveitamento da lingua portuguesa e vínculos coa lusofonía, referendada por máis de 17.000 asinaturas da sociedade galega. Vamos a continuación a proposición de lei de iniciativa legislativa popular Valentín Paz Andrade para o aproveitamento da lingua portuguesa e vínculos coa lusofonía. Presentes na Cámara 74, votos afirmativos 74, queda aprobada esta iniciativa legislativa popular por unanimidade. A lei leva por título Lei para o aproveitamento da lingua portuguesa e vínculos coa lusofonía. E ten 3 liñas de traballo principais. Unha é introducir o ensino do portugués dentro das competencias en linguas estranxeiras no sistema de ensino galego, no ensino público, basicamente. Ten outra liña de traballo que é a respeito das televisións e radios, o que ten a ver coa comunicación social, de modo que consigamos receber en aberto conteúdos audiovisuais de comunidades lingüísticas iguais ou próximas ás de un país veciño. A terceira liña de traballo ten a ver con as relacións internacionais e aí especificase que o goberno galego promoverá estes
esta integración da comunidade autónoma galega de dúas maneiras, ou en espazos multilaterais ou bilaterais. Creo que foi un paso adiante, un paso simbólicamente importante. Realmente ten menos peso, porque a lei foi presentada como iniciativa legislativa popular cunhos obxectivos e logo foi aprobada con outros. Nese sentido, creo que se deron os pasos foron aínda moi lentos, digamos que moi escasos, e que hai que profundizar, hai que, digamos que, familiarizar os estudantes galegos coa literatura portuguesa. Teñen que poder ler a Esa de Queirós, ou a Pessoa, ou a Saramago na lingua original. Estamos convencidos de que o plurilingüismo é unha dos grandes tesouros que pode ter un pobo. O feito de ser plurilingüe, o feito de ser políglotas, sempre foi síntoma de madurez e de progreso de calquera pobo, de calquera civilización. Podernos manexar en portugués e que o portugués teña un estatus de oficialidade dentro de Galicia, estou convencido de que non vai ter máis que ventaxas para o noso pobo e para a nosa cultura. Estamos dando pasos interesantes. Agora, temos que dar o paso da eliminación das resistencias. O sea, que por ler a Esa de Queirós en portugués non pasa nada. Se lees a Castelo Branco é como ler a Otero Pedrallo, bueno, non digo que sea o mesmo, pero é dicir que se pode facer, solo con un pouco de cuidado, de orientación, etc. E seríamos moito máis ricos culturalmente. E tamén aproveitar para o mutuo coñecemento, tanto de Galicia, co que é a lusofonía, os países de lingua portuguesa, non só Portugal, e a inversa, traballar para que eses países de lingua portuguesa saiban tamén a oportunidade que Galicia é dentro do ámbito dos países hispanos, dos países hispanofalantes, e o trampolín de entrada tamén, unha plataforma de entrada moi interesante para eles dentro da Unión Europea, que neste momento é un papel que representa só a República de Portugal. Por iso, esta xeopolítica lingüística que podemos facer é moi interesante. Estou convencidísimo que a aplicación da Lei 1/2014, popularmente coñecida como Paz Andrade, vai ser a que nos marque esa senda de entrada. Vai ser moi interesante tamén a entrada de España na CPLP, na Comunidade de Países de Lingua Portuguesa, porque é tamén un pouco entrar nesa corporación dos países que falan portugués no mundo, e aí Galicia en un primeiro lugar, pero tamén outras comunidades autónomas, como pode ser Extremadura, van a ser, eu creo que, o motor de explosión para camiñar e para facer esa senda cara ao coñecemento da lusofonía. É o primeiro caso que se dá nesa legislatura de unha lei aprobada por unanimidade na cual todos os grupos están de acordo e ao mesmo tempo recolle un amplo consenso da sociedade civil, incluindo grupos empresariais, culturais, lingüísticos, etc. Entón é un caso realmente relevante. Case todos os elementos que predica a Lei Paz Andrade, desde que poidamos escoitar medios de comunicación portugueses na Galicia, é dicir, a rede de televisión, por exemplo, ou que se implante nas escolas o portugués como materia, eu creo que son todo decisións que afectarían positivamente a lingua galega. Evidentemente, desde o principio que eu penso que o galego é unha variedade, mais do portugués, para min o feito de coñecer as outras variedades da lingua, o único que pode facer é enriquecer a miña, non? Evidentemente tamén o saben os poderes e por iso non a aplican, agora mesmo é papel mollado, non? Eu penso que desde o momento en que se aplicase, tería beneficios positivos sobre o galego, sobre todo na cuestión da estima da lingua e da calidade da lingua. Tal vez o espírito do bosque dixese a verdade. O apartador subiu unha rocha e ollando para o ceo berrou: Ei, miñato, baixa aquí un momento que precisamos da túa axuda. Tantas veces tropecei no camiño, despois de cada golpe só resta empezar de novo, separando a liña do horizonte das luces de neón. A semente partilla análise sobre como debe ser feito un proceso de reversión lingüística
que fixeron outros povos que temos ao redor, non? Non fomos, digamos que, orixinais á hora de analizar a situación lingüística nin as chaves para recuperala. Simplemente fixemos un pouco o camiño que xa foi trazado por outros povos que tiñamos perto. Nese sentido, partillamos a análise de que hai como varios elementos que son imprescindíveis para comezar ese proceso. Un deles pode ser a necesidade de cobrar consciencia da situación lingüística en que se está, mas hai un que é imprescindível, que é contar con unha comunidade lingüística competente para desenvolverse en cualquier contexto. Ou sexa, temos que ter falantes completadas, falantes que teñan a capacidade de utilizar a súa lingua fora dos ámbitos coloquiais e familiares. E iso só pode fornecelo unha formación escolar. Só a escola pode construir falantes completas. Eu creo que o modelo da semente, ou dicir, o feito de facer unha escola monolingüe en galego, é o modelo que deberíamos ter no ensino público. Pero eu boto de menos esas familias, pois, por exemplo, na miña escola. É dicir, eu creo que o profesorado que estamos facendo esa pelexa no sistema público que precisamos son familias que estén dentro con nós, pelexando e apoiando pois, desde as AMPAs ou desde a comunidade educativa e dando exemplo, e a min que esas familias fuxan para un sistema alternativo a mí me resulta contradictorio, porque son as que eu querería comigo, non? Na loita na escola. Non tivemos máis remedio, e non foi unha ocurrencia que tivésemos nós aquí na Galiza, senón que todos os povos que temos ao noso redor trazaron este mesmo camiño, xa moitas décadas atrás e con resultados moi esperanzosos. Pouco a pouco fun guiando os meus passos, sen saber aonde ir, nen querer nunca parar. ...40 anos de Estatuto Oficial da Lingua Galega. Depois destas 4 décadas, o que aprendemos? Onde e como vamos trazar o noso camiño? Onde están as forzas e as oportunidades da lingua galega? E tú, que me dices? E agora que? O futuro será lingua portuguesa da Galiza. Nós con futuro. Conciencia, amplitude de recursos e vontade. Cohesión, autoestima galego-portuguesa. Lusofonía, alegría e reintegracionismo. Diálogo, semente e centros sociais. Política, confianza e actitudes positivas. Autoestima, recursos e un cambio político. Innovación e ollada cara ao futuro. Música, alegría e educación. Conexión co mundo lusófono, coordenación lingüística co portugués e concentración das familias galegofalantes no ensino. Vontade política e recursos económicos para desenvolver con forza, sen complexos, o futuro. Fontes, orgullo e internacionalidade. Galego no mundo. Usarmos, escollermos e solicitarmos o galego. Posibilidades lingua internacional. Comboio, Vigo, Porto. Políticas activas e mudar o modelo de lingua. Continuar a construción da rede de escolas e continuar a traballar en medios de comunicación propios. Apoio político e compromiso co galego é o que este necesita para o seu futuro.
consenso, persuasión e orgullo. Danzaremos por sobre a claridade. Comunidade, activismo e optimismo. Infancia e mocidade, cidade e tecnoloxías. Falar máis galego.